Bos días a todos, amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Miguel Anxo Martínez Coello, ademais de ser un excelente artista plástico, é tamén un mestre da palabra co que me honro compartir espazo no grupo cultural Nós, a xente do redor. Hoxe vou poñer voz aos primeiros parágrafos do artigo que Miguel Anxo nos regala no número 17 da nosa revista, co título Angelita Varela, mediante o que explícanos quen foi esa benefactora dama. Angelita Varela. Xa que estamos a falar do Couto, non podemos esquecernos dos nosos devanceiros que deron esplendor e gloria a este recuncho ourensán, o Couto. Unha das figuras principais que máis sona, ten e que perdura no tempo é a figura de Angelita Varela. Coñecemos o edificio almenado coa súa maxestuosa iglesia e co colexio nomeado Santo Ángel, en honra da súa propietaria e benefactora, Angelita Varela. Para tal fin creouse a Fundación Santa Marina Temes, xestora do complexo Santo Ángel, que cedendo esta todas as súas propiedades. Mais convén saber algo máis dela, que como ourensáns temos a ventura de tela como unha das mulleres que máis fixo e cuxo legado segue facendo máis grande a Ourense. Queridos amigos, continuade leendo este artigo que nos indica quen foi esta benefactora dama. Gracias, Anxo.